control excesivo da privacidade tamén é violencia. O exemplo que vas ver agora é unha relación tóxica e se estás pasando por unha situación parecida, debes cortala de inmediato. Tratar as mulleres como obxetos non é unha boa acción. A discriminación nos deportes empeza na escola e non remata nunca. Esta situación é moi común. Os piropos subidos de ton poden incomodar a persoa a que van dirixidos. Non